Bueno, boa tarde, grazas por vir a esta hora que non é demasiado boa. Teño o prazer de estar nesta mesa redonda sobre os novos camiños para a poesía. Conto con Anxo Rial e Celia Parra. Temos que desculpar a Marcos Daniel Cavada da revista Lilleia que, bueno, tivo un imprevisto e non pode acudir, pero vou a ler un textiño breve que me enviou fai uns días para explicar un pouquiño o funcionario, por que xurdiu a revista que bueno, ten uns meses de vida, que fundou xunto con Tamara Andrés. Pero antes de ler ese textiño de Marcus, gustaríame presentar as miñas compañeras de mesa. E, bueno, temos a Anxo Rial, que é mestra e docente, mediadora da lectura, e leva moitos anos traballando a poesía nas aulas, e a nós, dende a AGE, queremos darlle as gracias por estar hoxe aquí, porque queremos saber como é o seu traballo, como é a recepción nas aulas do lectorado, cando Anxo se propón ler os libros de poesía, e algo que nos interesa moito, non? Como a rapazada reacciona a estas lecturas que, bueno, eu, dende o meu punto, dende a miña propia experiencia, eu non tive, digamos, profesores de literatura moi implicados, nin que fomentaran demasiado bueno, pois a literatura e moito menos o xénero da poesía. E contamos aquí tamén con Celia Parra, que ela estudou comunicación audiovisual, non? Se non estou mal informada, e no 2009 publicou o seu primeiro libro. Este ano, xusto, temos aquí pantallas que o publicou na editorial Galaxia. Ela leva moitos anos investigando e, bueno, traballando en proxectos de investigación sobre a hibridación da poesía e ela, bueno, é unha da encargada dos versogramas, non? Que é un documental que probablemente sexa o primeiro que fala da videopoesía, non? Gustaríanos moito que nos explicase, non? Os eidos nos que ela está a estudar, a súa experiencia, e tamén, bueno, se algunha vez foi a algún centro, pois gustaríanos que nos comentase como é o traballo ca xente miúda, e se pensan que bueno, se a videopoesía pode ser o camiño para atraer ao lectorado máis novo e que ao final pois acaben co libro en formato físico. Entón, bueno, vou a empezar a falar, a ler o texto de Marcus, porque xa que non está, e así despois Celia e Anxos poden presentar libremente as súas propostas e despois así temos un tempiño para debatir. É moi pouquiño, non? Díxome que lle daba moita pena, moita mágoa non acudir, pero non estaba en condicións, entón, que o desculpásemos. Así que procedo á lectura. A revista Lixeira foi fundada por Tamara Andrés e por Marcos Daniel Cavada o 17 de maio deste ano, Día das Letras Galegas. A idea era estar especializados en poesía contemporánea, publicar textos de creación e tamén ter un xornalismo cultural e unha investigación adicadas á poesía. Todo isto ao modo antigo, pola nostalxa cara a certas publicacións que definiron as xeracións literarias e culturais de antano. Se ben as nosas bases subliñan Pontevedra e Galicia como punto de encontro, cousa inevitable, a revista é bilingüe, galego-español, e busca facer unha viaxe comparativa entre as literaturas do mundo, sempre coa galega como bastión e fin. Cremos que así é o único modo de levar o galego á permanencia e á relevancia internacional. Só desde o universal podemos lograr o local. Bueno, non sei se as persoas que estades aquí coñecedes a revista, pero, bueno, este é o primeiro número e onte presentaron en Pontevedra o segundo, así que vou volo pasar para que lle botedes unha ollada e, bueno, hai textos de Ana Cabaleiro, Eli Ríos, en unha pedreira, bueno, das autoras, as poetas que agora mesmo, bueno, Marta da Costa, Oriana Méndez. A verdade é que eles fixeron un traballo moi importante, non só contando con autores e autoras da terra, senón tamén de Latinoamérica, porque o que queren eles é, bueno, pois, expandir e que se coñezan a nosa literatura. Entón, vou vola pasar e así ides vendo e botándolle unha ollada.
E, bueno, isto que me mandou Marcus, e, bueno, eu supoño que eles o que din é que botaban en falta unha publicación deste tipo, na que a poesía fose a gran protagonista, porque sí que é certo que temos outras publicacións literarias, pero mellor das que a poesía non está tan presente, e era un pouco o seu, bueno, o motivo polo que tanto Tamara como Marcos decidiron botar a andar esta revista, que, de verdade, está moi coidada, é unha edición preciosa, e eu dame moita mágoa que non este aquí para poder dicirlo. E, bueno, agora, pois, voulle dar paso ás miñas compañeiras. Anxos ou Celia. Celia, empezas ti? Sí. Vale, empece a Celia. Bueno, graciñas tamén pola miña parte e boa tarde. Eu estou super agradecida ás de editoras por convidarme aquí a falar de algo que a min me apasiona, non? Que é a poesía. E graciñas a vos tamén por escoitar. E para falar destes novos camiños, non? Que hoxe imos a debullar, eu quería volver sobre unha idea que transito moito, que é a da poesía como luz, como enerxía e como mirada, a vez. E non só porque, bueno, encaixa fantásticamente co título deste simposio, sino porque creo que é unha metáfora que nos vale moito para ir artellando todo o discurso. Non? E para iso quero invocar unha imaxe, que é esta que tedes aquí, seguro que moitos a reconocedes, é a portada do disco de Pink Floyd, A cara escura da lúa, e esta imaxe condensa o que a poesía significa para min, que é luz. Temos un fío de luz, temos un prisma e temos a mesma luz descomposta en camiños de cor. Pois para min a poesía é a luz, ese prisma sería a nosa mirada, e eses fieiros de luz serían os camiños que a poesía elabora unha vez pasa a través do filtro da nosa mirada. E é que eu creo que según nós percibamos e procesamos ese fío de luz de poesía que nos chega, tanto en relación a nos mesmas como en relación á época histórica que nos toca vivir e as ferramentas que esta época nos fornece, entenderemos e crearemos a poesía dunha maneira ou doutra, nun camiño de cor, noutro mesturaremos cores. E isto para mí tamén resume unha obviedade, que casi, bueno, sobra dicilo, no? Que non hai unha maneira única e unidireccional de comprender a poesía, non? Hai moitísimas, e tanto de entendela como de creala. E todo depende da mirada do poeta, ou do lector ou da lectora, e tamén da época na que se inscriba. Entón, para reflexionar sobre os camiños da poesía, eu centrareime sobre todo nos camiños que mesturan poesía e imaxe, porque son os que máis próximos sinton, pero voñamos de novo invocar outra imaxe. Grecia, 300 a.C. Dice que un poeta que se chamaba Simias de Rodas elaborou daquela xa o primeiro exemplo de caligrama coñecido. Para min isto é un claro exemplo de como ver a poesía a través dese prisma particular, non? Entender que debuxar a poesía tamén é debuxar versos sobre un papel e en función da disposición deses versos crear un dibuxo que tamén metaforiza o contido do poema, eso é un exercicio claro de coller o prisma, non? E miralo. Despois, seguramente, Apoliner seguiu ese mismo camiño de imaginar, e despois o rojo, non? Seguiu o camiño vermello da poesía visual e Apoliner seguiu creando caligramas. Despois, seguramente, Chema Madoz, non, antes de Chema Madoz, seguramente, que Brosa collese ese fío e seguise facendo poemas ao xecto, e logo Chema Madoz fotografías que son como poesía, non? E do mesmo xeito, seguro que outras vanguardas artísticas, como o puntillismo, como o cubismo ou a videoarte, tamén naceron do exercicio de coller o prisma, non? De entender que a realidade pode ser descomposta en puntos, en perspectivas ou nun fluxo de imaxes. E, de feito, eu creo que desta última, da videoarte, naceu, mesturada coa palabra, o que conocemos aquí como videopoesía, non? E que ten en Galicia representantes tan claros como Antón Reixa ou como Yolanda Castaño. E a propia Yolanda, seguindo este camiño de luz, agora ven de sacar un libro que mestura poesía e cómic, outra manifestación da dominante visual da poesía. É dicir, todo isto, para min, vaise desenvolvendo así en cadena. Entonces, bueno, esta historia da arte super desordenada, a que lle faltan moitísimos referentes, e comparacións con isto que quero transmitir é a seguinte idea, que a poesía, como a enerxía, nin se crea nin se destrue, só se transforma. Entonces, a min cóstame pensar en novos camiños como tal
da poesía, non? Creo que nós vamos collendo pistas que nos deixan, vamos reformulando, ou vamos iniciando camiños de cor que non estaban transitados, ou ben vamos mesturando todos esos camiños de cor, non? E todos estes camiños que transitamos eu creo que dependen pois, da historia na que nos inscribamos. Entonces, pensando no agora, eu creo que agora, froito pois, desta decisión creativa de facer poesía con temáticas e con ferramentas apegadas á realidade actual, pois podemos distinguir, por exemplo, o proxecto Elo, de Rosalía Fernández Rial, que é unha poesía e música. Podemos pensar na poesía musical e escénica de Alda ao Lado, ou de Cinta Adhesiva, que despois veremos, que tamén mestura imaxe. Podemos pensar na performance de Antón Lopo, ou incluso no retrovisor de Antía Otero, no? Que era aquele espectáculo que combinaba performance con poesía, con vídeo, tanto grabado en directo como xa previamente feito. E todo isto ten en común que son unha explosión de manifestacións artísticas que o que buscan, eu creo, é como arroupar e mergullar o espectador, no? para metelo nunha experiencia poética como tal. E precisamente algo que eu creo que caracteriza o tempo que vivimos é pois, que vivimos nun mundo onde buscamos estímulos constantemente, que ademais, dentro de todos esos estímulos, a imaxe parece ser o principal deles, e que ao mesmo tempo buscamos interactuar, sobre todo na esfera digital, no? Alrededor destes estímulos. E creo que estes son os camiños que a poesía percorre agora, non? Entón, voume centrar nestes, sabendo que hai moitos outros, que Anxos tamén vai recorrer moitos outros, no? que difiren destes. Pensando en redes sociais, por exemplo, bueno, o camiño das redes sociais e poesía está ampliamente transitado, no? Hai moitísimos poetas que comparten as súas creacións na rede. Pero para min o importante, o interesante é como estas redes serven de ferramenta para crear poesía. Entón, aquí penso en dous exemplos que me encantan. Un deles é Os nomes e os himnos de Jesús Castro Yáñez. Os nomes e os himnos foi trasladado a Instagram polo propio autor en unha conta que se chama Catro Xardíns Ardendo e que vos recomendo encarecidamente. É como unha disposición visual utilizando os cadradiños do Instagram de poemas escritos a máquina, con fotos do álbum familiar, e hai fotografías que che permiten como descubrir poemas ocultos, non? E pareceme que fomenta a interacción genial e que utiliza moitísimo pois, a interfaz do Instagram dunha forma superintelixente. Tamén penso, por exemplo, en Estado de Malestar, que é esta conta de Twitter, que é un libro tamén de Fran Alonso, que se basa como na analoxía de verso e tweet pola duración. De feito, ambos autores tamén teñen outros exemplos de poesía digital ou interactiva que me gustan moito e que vos recomendo de novo. Un deles é un Tumblr que se chama Movement, de Jesús Castro Yáñez de novo, que é un exemplo boísimo de poesía digital interactiva. Según vas navegando pola páxina, créanse os poemas, vanse construindo as letras e demais. E logo, como non, a web poética de Fran Alonso, que é unha web, libro interactivo, unha exploración da poesía hipertextual. Entón, tendo en conta todo isto, a min pareceme lóxico que o hábitat da poesía sexa a esfera do visual, non? Sobre todo se nos fixamos nas nosas maneiras de consumo e como estas se reflicten na nosa demanda de contidos de internet. E aquí vou vos dar como solo 3 datos que me parecen relevantes. Un deles é que o ano pasado o consumo de vídeo representaba alrededor do 70% do tráfico de internet a nivel global. E despois de consultar varios estudos, hai moitos que sinalan que en 2021 esta porcentaxe chegará ao 80%. Isto é vos fácil de comprobar se abrides Facebook, todos son vídeos pequeniños, curtos, xa casi non lemos artigos, vemos estes vídeos. Despois, eu creo que somos consumidores multipantalla e multidispositivos, xa non vemos a tele na máis, vemos a tele como móvil ao lado. E por outra parte, eu creo que buscamos sempre retroalimentación, non? Sexa no momento ou en diferido, pois os famosos likes, me gusta, seguir, etc. Entón, creo que ese é o caldo de cultivo da poesía hoxe. É feito precisamente da suma destes 3, bueno, datos, máis ben opinións miñas, é un dato obxectivo, feito de froito deste caldo de cultivo no que estamos, eu creo que a videopoesía en concreto, que no que me gustaría centrar esta pequena charla, é unha manifestación super singular da sociedade na que vivimos agora.
Aínda que, bueno, sendo estrictos, pois o xénero agromou, os primeiros referentes do xénero agromaron nos anos 20, e logo a videopoesía como tal eclosionou máis ben nos 80, non? Pois foi precisamente da democratización do uso das cámaras domésticas. Eu creo que agora estamos vivindo unha expansión total da videopoesía, un boom. Para definir simplemente videopoesía, aunque creo que quizás non faga falta, é un xénero audiovisual que traslada ao formato vídeo e a linguaxe audiovisual todo aquilo alrededor do que gravita un poema. Entón, utiliza unha combinación creativa de imaxe, de son e palabra para trasladar esa atmosfera na que o poema se basa, ou contradicila ou ampliala. Non? Entonces, é como unha simbiose total entre linguaxe poética e audiovisual, que crea esa outra nova cousa. Bueno, tamén, como decía Andrea, eu estudiei comunicación audiovisual, descubrín a videopoesía aló, e logo seguín investigando ao longo dos anos e traballando en varios proxectos. E isto deu despois lugar a versogramas, que foi un intento de cartografar a nivel internacional, pero desde a perspectiva galega, o panorama da videopoesía. Esta aí sí que me gustaría destacar os meus compañeiros, a directora Belén Montero, o codirector Juan Lesta, Isaac Carabatos, que nos fixo a música, e, bueno, eu levei a produción executiva. Entón, despois de todos estes anos explorando a videopoesía, que daquela parecía algo super pequeniño, eu dime conta que había festivais en todo o mundo específicos de videopoesía, que había bases de datos online, concursos de videopoesía, unha rede de creadores como moi interconectada, e que había todo o mundo aí, non? Pero non só a nivel internacional. Eu creo que aquí en Galicia temos moitísimos videopoetas de moitísima calidade, e só por citar algúns, pois temos, xa mencionei antes, a Yolanda Castaño e a Antón Reixa, pero tamén temos as Candongas do Quirombo, que son Andrea Nunes e Raquel Rey, tamén temos o colectivo Finda, que son Miriam Rodríguez, Xavier Seixardón e Pablo Kaufman, temos a Dandy Lady, un proxecto agora en solitario de India Piñeiro, tamén temos a Cinta Adhesiva, a Silvia Penas e Jesús Andrés Tejada, a Miriam Reyes, a Cristina Ferreiro, a Esther Carrodeguas, Eduardo Estevez, Antía Otero, estou me deixando moitos no tinteiro, seguro. Pero, bueno, para min, o interesante da videopoesía, alén desa fascinación que a min me causa e que creo que transmite moi ben a emoción do poema, creo que quen de adaptarse aos hábitos de consumo que temos actualmente, quizás por eso triunfe, non? E tamén que ten unha habilidade moi clara por explorar, ou xa empezando a ser explorada, de atraer lectores e lectoras á poesía en papel ou non en papel, pero de atraer lectores á poesía. E creo, e comentábamos tamén antes con Anxo, seguro que falaremos disso despois, que é unha ferramenta fantástica para a docencia. Eu aquí vou vos contar unha anécdota da miña amiga Andrea Porto, que é poeta, e tamén é profesora de música, e ela contaba hai tempo que cada vez que ela lles pon cancións aos rapaces, cancións pistas de audio, refiro, dicenlle, profe, e esta non ten vídeo? E entón, claro, a min iso deixoume de pedra cando escoitei, creo que é un indicador bastante claro de como está o alumnado agora, pero, bueno, creo que son totalmente, xa tendo en conta que son nativos digitais, están máis que acostumados a traballar co vídeo, creo que incluso dándolles unhas pequenas indicacións sobre esta aplicación váleche para montar vídeo con móvil. E aquí hai un pequeno tutorial e poesía, bueno, unhas liñas xerais, eles serían perfectamente capaces de traballar coa videopoesía e incluso se pode facer videopoesía nas stories de Instagram ou algo así, que seguro que están máis que acostumados a eso. E, bueno, precisamente pensando en videopoesía e aulas, eu creo que cada vez está permeando máis na escola, non só no sistema literario en xeral, e creo que é un moi bo síntoma que podería dar moi bons resultados e que compre afondalo ben, non? Creo que a escola é un dos mellores lugares que pode haber para fomentar este amor pola palabra, pola poesía, pola videopoesía, que debería estar moi ao día, tamén comentábamos antes da necesidade dos profes de empaparse de todo o que está ao redor e transmitilo, para que o alumnado colla o pulso da realidade. E seguro que tamén, bueno, eu son moi optimista, como vedes, seguro que a videopoesía serve tamén para amosar que a poesía en sí non morde, que mola, que pode xerar esa identificación e promover que xordan novos lectores, lectoras ou espectadores, espectadoras, como queramos velo, non?
E para min, o que sería xa ideal nesta onda de optimismo sería que non só se xerasen novos lectores, lectoras, espectadores, espectadoras, sino que todo este novo público caia no libro, de novo, porque para min, bueno, eu defendo moitísimo as hibridacións da poesía e os novos canales e formatos, pero teño un cariño especial ao papel. Creo que ese camiño de cor do papel debería seguir. Entonces, bueno, oxalá haxa máis lectores e lectoras, ese camiño non se perda e a poesía siga medrando e transformándose como enerxía. Apagar non creo que se apague, pero bueno, e esa é a miña reflexión. Logo xa compartimos máis. Sí, aplaudido. Bueno, pois agora, moitas gracias, Celia, moi interesante. E agora, cando Anxos queira, pois xa pode... Ben, boas tardes a todos e a todas. Primeiramente, quero agradecer á organización por convidarme a poder compartir con todos vós, que estades nunha tarde tan calurosa e a estas horas aquí, o traballo que eu realizo día a día na aula, e me gustaría que me permitirades empezar con un poema moi breve do último poemario de Carlos Negro, que é Aplicación instantánea, que sabedes que gañou o premio Jules Verne este ano, e do que, como profe, me sinto moi feliz e moi orgullosa de dicir que é a primeira vez que un libro de poesía para adolescentes ten un recoñecemento nun premio da categoría importante como ten o Jules Verne. O poema di así, titúlase Que para ti un poema. Como se mesturas un perfume cun diamante, o seu fulgor e o seu recendo, nun verso único, e logo intentas non entendelo. Pois un pouco aquí está a idea que teñen os adolescentes da poesía. Sempre que lles propoñemos comezar a ler poesía, sempre digo mesmo, profe, é que non o entendemos. Entón, o meu labor pasa por transmitir primeiramente que a poesía non é difícil, non é oscura, non é opaca, e que pode estar un pouco ao seu tempo, aos seus días e aos seus praceres. Vou seguir un pouco o camiño que iniciou Celia. De feito, moitas das cousas que ela nos dixo sobre a videopoesía me parece que son perfectamente aproveitables para o traballo que eu realizo no día a día. En principio, teríamos que preguntarnos que é o que buscamos os profesores de literatura, en concreto os profesores de literatura galego de ensino medio. Me ides perdonar, pero me vou centrar no ensino medio porque é o que domino e, ademais, me parece que, sempre o digo en todos os foros onde me escoitan, que é o que está literariamente máis abandonado. Sobre todo no caso da poesía. Sempre que falo cos poetas, sempre lle digo, por favor, escribide poesía que sexa ao gusto dos adolescentes. E con isto non quero dicir que os adolescentes non poidan disfrutar da poesía que se escribe para a generalidade das persoas, pero eles buscan algo que lles atraia máis. E nos pasou a nós tamén cando tiñamos a súa idade. Entón, o que nos plantexamos é que queremos impartir un currículum, difundir a unha serie de poetas a súa vida, as súas obras, o que é o canon literario, que vai un pouco na mesma liña que se desenvolveu o ensino da literatura desde o século XIX, prácticamente, que creo que a maioría de nos transmitimos. Queremos formar lectores de poesía. E cando falo de lectores de poesía, quero falar de rapaces e de rapazas que valoren os poemarios, os poemas e os poetas. E como disfrute, como goce, como emoción. Vale? Sei que o listón o estou no poñendo moi alto, pero día a día nas aulas tamén nos dá para traballar. E outra cuestión que me parece importante, que lle comentaba antes a elas tamén, é que, evidentemente, os poetas nacen, pero os poetas tamén se forman.
Entón, tamén axudar, darlle un camiño a todas eses rapaces e rapazas que empezan a escribir poemas moitas veces na portada das súas carpetas, porque sigue sendo así, aínda que nos pareza que non, aínda que falemos de vídeos, agora falaremos desta imaxe, eles siguen escribindo versos nas súas carpetas, entón, axudalos a descubrir todo o mundo dos poetas, da palabra, da emoción, pero tamén a formarse como poetas, non? A poder expresar os seus sentimentos por medio da palabra. Ben, en principio, trouxen aquí esta imaxe que non teño identificada porque a baixei de Facebook e non sei de quen é, pero me parece que simboliza moi ben o que é a mente dos adolescentes hoxe en día. O sea, está cheo de multidispositivos, como dicías ti, de calquera tipo. Donde está aí a palabra? Donde está aí a poesía? E donde está aí a emoción? Cando empezas a comentarlle aos rapaces que é o que eles opinan dos poetas, xurden, como sempre, os tópicos. Son aburridos, son de outro tempo, están no libro de texto, que iso é odioso, evidentemente, e, ademais, a maioría deles están mortos. E para que sirve a poesía? Que ten que ver coas novas tecnoloxías? Como vou ver poesía no meu móvil ou no meu ordenador? Non? Entón, o meu primeiro plantexamento é que hai que sorprendelos de alguna maneira, non? Entón, o camiño vai por sorprender e, ao mesmo tempo, unificar criterios e tarefas posibles, non? Combinar o que é o tradicional co digital. E cando digo combinar, quero dicir combinar. Non quero dicir que abandonemos o tradicional, porque o tradicional está aí, o libro está aí, e eu penso que, igual que a ti, que dicías antes, hai que partir sempre do libro, videopoemas, pero sempre partindo do libro, porque todos sabemos que o libro sabe, que o libro cheira, que transmite tamén as súas emocións, non? Establecer, entón, un camiño, unha ponte entre o tradicional e o digital, entre o tradicional e o digital, entre o vello e entre o innovador. Establecer unha relación entre a educación literaria que fixemos tradicionalmente desde sempre e as TIC, vale? E difundir poetas tamén, que falabas antes tamén dos poetas que teñes a súa páxina e o seu traballo amablemente colgado na rede, e tamén difundir, evidentemente, eses poetas que, de alguna maneira, van a conectar máis con eles. Os poemarios son libros, pero son fontes de placer, e son fontes de gozo. E iso é unha das cuestións que a mí me parece máis importante que teño que contaxiar aos rapaces adolescentes. E para iso vou utilizar ferramentas que son as ferramentas que les utilizan, eses múltiplos dispositivos e as ferramentas digitais, non? Realizar novas relacións entre os poemarios, os poemas e os poetas, como poden ser as constelacións poéticas que originariamente se pensaron para a narrativa, pero que son perfectamente aplicables tamén para a poesía, os blogs, as antoloxías digitais creadas por eles mesmos. Da mesma maneira que antes guardábamos todos esos poemas que nos emocionaban na nosa libretiña e disfrutábamos dela, pois agora temos unhas ferramentas digitais que nos permiten seguir guardando, facendo o mesmo, pero dunha maneira día a día a poesía na aula. Algo que moitos profesores, o mellor porque non son lectores de poesía, pero, bueno, creo que tampouco hai que estar tan formado para transmitir, máis ben hai que estar emocionado para poder transmitir o amor pola poesía, non?
Outra cuestión que me parece fundamental é que os nosos rapaces coñezan aos poetas, que os poetas se acheguen a eles. Por motu propio, os adolescentes non van ir a un recital de poesía. Se nós os levamos, e se ademais de leválos os conquistamos e dicimos, e despois podemos intentar falar co poeta ou coa poeta, e a verdade é que sempre nos recibiron de maravilla, non hai ninguén que me dixera nunca que non quere relacionarse cos rapaces. Ese contacto humano entre o poeta e a rapazada me parece importantísimo. E se non imos nós con eles aos recitais de poesía, porque ás veces fan a un horario que, bueno, estes rapaces de agora sabedes que teñen unha vida super ocupada, non precisamente con cuestións literarias, pois entón acercar os poetas ás aulas, ás bibliotecas, que vayan aos centros, que compartan con eles, non? Iso me parece fundamental. Despois veremos algúns dos poetas que eu tiven a sorte de que se relacionaran co meu alumnado. Para min é importante, dicíamos antes, levar a poesía ao día a día. Pois para min é importante que poidamos iniciar as clases cun poema. Non é tanto. Un poema nos pode levar 5, 10 minutos. Iso sí, eses poemas que se leen todos os días non son para facer unha análise literaria, ningún comentario literario. Son para sentilos e para que eles nos poidan dicir me gusta ou non me gusta. Estes versos me din algo ou non me din algo. O que se trata é de conectalos, que non se sintan agobiados, que non se sintan que estamos pedindo esa análise, ese comentario que despois se vai a valorar, se vai a puntuar e se vai a calificar. Simplemente que se queden co gozo. Entón, eu para iso, o que fago normalmente, escollo un poemario para traballar con eles. Non escollo antoloxías, senón que intento buscar, cada ano cambio, ademais, un poemario que eu lín previamente, evidentemente, e que me parece que pode ser do seu gusto. Non? Normalmente traballo con alumnado desde primeiro de ESO a cuarto de ESO, entón a dificultade que implican estes poemarios é diferente, non? Pero fixadevos, se eu leo un poema con eles todos os días, ao cabo dun trimestre, probablemente, lemos un poemario completo, algo que eles non están afeitos a facer. De feito, en primeiro de eso, sempre utilizo Cidades, de Fran Alonso, porque é que me funcionou sempre de maravilla, ademais hai esa combinación tamén de imaxe con poemas, e cando rematamos sempre lle digo, pero vos dades conta de que acabades de ler un poemario, non un poema. E digo, pois sí, profe, pois podemos ler outro. E van enganchando porque entra suavemente, non hai agobio, non hai presión, tampouco ten por que ser o poeta que sae no libro de textos. E despois xa, se ademais combinamos co que dicía antes, de ter a grande sorte de poder invitar a visitarnos ao poeta, e que o vexan, e que falen con el, e que lle transmitan as súas emocións, pois entón temos medio camiño xa gañado. Xa unha parte do camiño está aí gañado. Me parece tamén interesante traballar a poesía nos clubs de lectura. Normalmente, eu levo traballando moitos anos con clubs de lectura, normalmente os rapaces de primeira intención, cando lles propoñemos que eles suxiran as lecturas das que queren disfrutar, nos suxiren evidentemente narrativa. Entón, hai que poñerlle esos poemarios nas más, hai que picalos, hai que deixar que saboreen un pequeno poema, uns pequenos versos, para que se vayan emocionando e poder aceptalo. En concreto, eu nos clubs sempre traballo cos poemarios de Carlos Negro, evidentemente, porque se sinten moi identificados co que el lles ofrece nos seus poemarios, desde o primeiro ata o último. O sea, Carlos, nese aspecto, bendito Carlos, digo sempre, non? Sabe chegar á alma dos adolescentes e conquistalos, e que tamén, cando coinciden con el, se quedan sempre impresionados, non? E de Carlos aprendí, por exemplo, isto que temos aquí nesta imaxe, a entrada do meu instituto, e polo día do libro,
puxen as patas para arriba, porque a poesía ben merece que todo se poña patas para arriba, e en cada unha desas patas está pegado un poema. Os colorines son para darlle visualización e para que nos atraia máis, non hai máis, non? E me chamou moito a atención porque isto estivo na entrada algo así como 5 días e os poemas seguían aí. E había un cartel que dicía polo día do libro, rouba un poema. O sea, a miña idea era que eses poemas foran desaparecendo. Pois respetárono e non se atreveron ata o último día que lles dixen, por favor, levade os poemas que son para vos, para meter nas vosas carpetas. Entón, sí que desapareceron todos, non? Entón, estas son cousiñas que eu vou facendo no día a día e que aquí están en máis detalle. Esta é outra actividade que realizo cos alumnos de primeiro de ESO, que lles encanta, que tamén aprendín de Carlos, que é a poesía por un tubo. El é uns tubos bastante máis grandes, eu uso os rollos do papel de cociña, que é o que teño máis a man, vou nos guardando cada vez que se van acabando, e consiste en que se lean un poema por un tubo, a oído. Normalmente tamén divírtense, ríen, entón o feito poético se vai convertindo en algo bastante natural, que pode incluso resultar agradable, divertido para eles. Comentaba antes, por exemplo, dos poemarios que utilizo habitualmente, utilizo en segundo de ESO, en terceiro de ESO os poemarios de Carlos. En primeiro de ESO utilizo Cidades de Fran Alonso. Utilicei un ano tamén e me deu moitísimo xogo, sobre todo para gravar videopoemas ou escenificar poemas tamén. Un rato dixolle a lúa de Antonio García Teijeiro, que, por certo, fai uns obradoiros de poesía cos rapaces maravillosos tamén, non? Pero, sobre todo, me centro, volvo a repetir e insisto nisto, no disfrute da poesía, máis que na cuestión estrictamente académica. E como quero que, ademais, dicía antes, formar poetas, pois tamén traballo moito con eles a creación poética na aula. Fundamentalmente empezamos recreando poemas. Collemos poemas que xa están aí, probablemente do poemario co que estamos traballando nese momento, e a partir de aí recrean estruturas, recrean temas. Acórdome dunha rapaza que é futbolista, de feito está nun equipo que gaña premios, eu non entendo moito de fútbol, pero é unha maravilla. Entón me dicía se podía escribir poemas sobre fútbol. Eu dicía que sí, estupendamente. Escribiu un poema sobre fútbol, pero moi ben feito, non? Ben, facemos micropoemas, ilustramos poemas, tamén poñemos son algúns poemas, coa idea de facer audiopoemas que despois eles escoitan na aula, non? E incluso, ás veces, pois, escollemos os poemas e botámolos. Votamos para saber de todo o poemario cal é o poema que máis les gusta. Entón, vas interactuando con eles, vas sacándolle peso á literatura e vanse divertindo. Outra posibilidade sería, que xa comentou Celia, de utilizar a rede. A rede dá moitísimo xogo, desde buscar os poetas que teñen páxinas web, ver vídeos de poetas, tamén ás veces podemos consultar os premios de poesía, o sea que hai aí toda unha serie de recursos que están moi cerca deles e que se poden utilizar. E quería xa para ir rematando, porque creo que me estou pasando un cacho, xa non sei que me pararas. Quería facer referencia tamén a un proxecto que lles comentaba a elas, que para mí foi fundamental a hora de traballar poesía, que foi Enredando Versos. Creo que traballar poesía e se ao mesmo tempo traballas con o profesorado que está noutros centros e que está facendo o mesmo que a ti e que está ilusionado tamén, pois é moi importante. A parte, para eles, igual que facemos coas convivencias, por exemplo, nos clubs de lectura, cando reunimos rapazada de distintos centros arredor dun libro,
o libro fructifica por todos os lados. O sea, sae a poesía, sae a emoción e todo iso, non? Entón, eu creo que ter cómplices entre os compañeiros que estean traballando do mesmo xeito é fundamental, porque ademais uns aprendemos dos outros. Os profes, eu creo que temos que seguir formándonos sempre. Eu non traballaba poesía así nos meus primeiros anos, pero pouco a pouco esta ilusión que tiña eu por transmitir a poesía me levou a contactar con persoas que tamén sentían un pouco mesmo que a min, non? E entre todos fomos ideando e fomos aportando prácticas, non? Que non deixan de ser prácticas lectoras, non? Para min ese proxecto foi un proxecto que durou 2 anos e que me encantaría que continuaran profes máis novos, que de alguna maneira están máis cerca dos rapaces do que podo estar eu, porque xa levo uns poucos anos aí tirando do carro, e que conectaran con eles, e que traballaran, e bueno, que fructificara todo isto moitísimo máis. Vale? E creo que non me quedou así, teño unha morea de actividades, pero tamén, bueno, se colledes o libro de García Teijeiro, ou mesmo en español está o libro de Moreno, va de poesía, aí hai cantidade de cousas que podemos facer o día a día, todos os días, cos rapaces. E quería rematar dicindo que para min os novos camiños para a poesía pasan por mudar o xeito de transmitila, de comunicala, de editala, de contaxiala e de utilizar os novos medios para difundila, en fin, de saboreala. E lembrade que os adolescentes son o noso futuro, están aí e que temos que coidalos e coidalos moito. Vale? Gracias. Bueno, non sei se tedes algunha preguntiña. Se non, voulle preguntar eu a Celia, porque gustaríame saber se fuches a algún centro e se fuches, pois cal foi a túa experiencia. Pois, bueno, teño poucas experiencias en centros de momento, pero teño dúas que me gustaron moito, moi distintas. Entre si, unha vez fui a un centro en Chancelas, xusto, aí ao lado teu, a dar unha sesión de poesía visual a rapaces. Eran moi pequeniños, eran xa non sei se de infantil ou dos primeiros cursos de primaria. Bueno, o caso é que estaban moito máis familiarizados coa poesía do que eu imaginaba, porque decía, bueno, igual, claro, son moi rapaces todavía, non? Pero, bueno, o tema das rimas con, bueno, a perfección, o que sí que lles costaba máis era a dimensión visual, non? O pensamento abstracto que, bueno, nesas idades igual non estaba moi desenvolvido. Pero despois tuve unha ocasión de dar clase de videopoesía a alumnado de altas capacidades, entón eu dixen, bueno, aí vanme comer, non? Van saber eles moito máis que a min. E o curioso é que eu iba moi preparada para ensinarlles vídeo, ferramentas de edición en vídeo, buscamos unha aplicación que era superintuitiva para facer videopoemas no móvil e tal, e eu traíes un tutorial, bueno, a ver, explico vos, é super fácil, tal, os 2 minutos estaban pasando o tutorial totalmente e estaban xa facendo os propios así experimentos en vídeo e dixen, pois que pasada, porque realmente notase que teñen esa linguaxe xa asumida. A da poesía non tanto. A poesía decíanme, sí, bueno, pero que poesía é un rollo, poesía ten que rimar sempre, non? E eu, non sempre, claro. Entón, víamos exemplos, traballamos un pouco sobre eso, e gustaballes máis a parte visual que a poética. Entonces, tiñan tamén ese prexuízo que aí sentime moi identificada, porque eu, cando a min me deron poesía tamén no meu centro, non me gustaba nada. Porque nos transmitían a idea da poesía como se fose un bloque de granito. E decíanche, aí dentro hai unha escultura. Ahora tes que aprender a esculpir tú, a ver si sabes cual é esa escultura, como é tal. Para eso, tes que analizar o poema, telo que comprender. E claro, tú como alumna quedaste, pero si este é un bloque de granito, pero que isto é moi difícil, tal. E eles estaban así. Entonces creo que tamén o que comentabas tú, de que é moi importante transmitir que non só que non tes por que entender a poesía, que tes que disfrutar, que tes que transmitir esa emoción, eso é fundamental. E eles están como cun chip
totalmente distinto, non? Entón, eu creo que o traballo está aí, transmitir esa idea. Eu podo contarvos unha experiencia real. Eu no Instituto no IES de Poio tiña 3 alumnos. E 3 alumnos que adoraban a poesía. Entón, estaban comigo no club de lectura. Eu creo que desde o primeiro club de lectura que eu montei hai 12 anos ou 13 anos, xa non me lembro, estaba un deses alumnos que agora teño orgullo de ensinarvos esta fotografía, porque esta é Tamara Andrés Padí, que foi alumna miña e que hoxe é poeta, traballando cos meus alumnos actuais. O sea, é un placer ver que todas estas cousiñas que vas sementando no día a día, pois nalgún momento pois van a dar o seu fruto. Ela é a primeira, pero Brais, que aínda está, agora abandonou un pouco a poesía porque está coa súa carreira, está estudiando unha enxeñería, e tena un pouco de lado, pero, por exemplo, ten un blog de poesía que leva desde terceiro da ESO, escribindo, publicando poesía nese blog, que participou con nós en Enredando Versos, e tiñamos que dicirse, non leas máis poemas, por favor, porque temos que descansar, o sea, Carme, que tamén, os 3 son de Poio, de feito, non encontrei a foto, pero teño unha foto cos 3, son de distintas idades, e me parece maravilloso ver que o que vos dicía antes, non só estamos formando lectores, estamos tamén formando poetas, non? Para min isto é importantísimo. Eu queria preguntarvos unha cousa a cada unha. A Anxos, un pouco a evolución destes receptores do alumnado nos últimos, digamos, a última xeración, os últimos 15 anos. Como se podería resumir a hora de captar o sentimento poético, a recepción poética, a creatividade nas aulas? Foi unha evolución, e unha transformación total? Como se podería ver un pouco con perspectiva cal é ese status hoxe en día? E despois, quizáis para a Celia, cales son as pontes máis efectivas para desde a videopoesía chegar ao libro? Que experiencia tes, que resultados tes de canto se captan para a causa? Contesta o primeiro. Bueno, eu son moi positiva. Eu sinto, pero teño que falar sempre en positivo. Cos alumnos que xa non están comigo, que xa marcharon e teñen a súa vida, cando me atopo con eles, de feito agora recuperei a relación con alumna que lle dei clase hai 30 anos, siguen acordándose da poesía e siguen lendo poesía e disfrutando da poesía. Evidentemente, bueno, a vida cambiou moito desde hai 30 anos, as pantallas están aí, pero son moi receptivos. Só me pasou cunha alumna de segundo da ESO, que eu recordo que estaba emocionadísima, e non sei por que máis pasou despois, e cando chegou xa á universidade dixo que non volvera a ler ningún poemario, que ela que só se centraba na narrativa, pero bueno, é unha escolla tamén, non temos. Pero desde logo eu creo que o traballo fructificou moito. O sea, non só o meu traballo, acabo de dicirvos que no proxecto que estaba participando éramos 5 centros, e nos 5 centros, o sea, había unha presenza continua de poesía. Eu, pola miña parte, creo que a maneira efectiva de vincular videopoesía e papel é mencionar sempre, se facemos un pase de videopoemas, por exemplo, mencionar, pois, este videopoema está basado no poema tal, do libro tal, ter os libros a disposición, que os podan tocar, ver, no? Porque normalmente tamén te quedas moito máis fácil coa imaxe visual, pois, dunha portada como esta. A ver, é difícil que un lector ou lectora nova que non está acostumado a ler en papel, só vendo un videopoema ou 2, vaya inmediatamente á biblioteca polo libro, non? Creo que hai que como fidelizar a ese lector ou lectora e despois, unha vez absorbeu ou atopou o videopoeta ou a poeta que conecta coa súa sensibilidade, a partir de aí, si irá ao libro. Pero eu sí que percibín algunha cousa en algún dos pases que fixemos de versogramas, por exemplo, que como nos amosamos tantísimos videopoemas distintos, de tantos tipos distintos e idiomas distintos, hai moita xente, público adulto e infantil, bueno, juvenil, estou dicindo, que colle e toma notas do que lle gusta, tal, entón
eu xa con eso xa me quedo contenta, ¿no? Porque prendiches aí o anzol da curiosidade e a partir de aí eles buscarán. Eu antes comentaba, non, o feito que pode parecer que os poemarios que eu utilizo cos meus rapaces, que son poemarios para adolescentes, pero aquí en concreto, por exemplo, trouxen esta fotografía, porque este poemario que Terraza de Fran Alonso non é un poemario para adolescentes, é un poemario para adultos. Entón, eu lino con alumnado de cuarto da ESO, e cando falei con Fran, a ver se podía vir visitarnos, pensei que o lugar ideal para facer este encontro era nunha terraza. Entón, pois, nos marchamos os alumnos, Fran e máis eu, a unha terraza que quedaba nun bar cerca do instituto, onde tomamos as puxeronlle patatitas, as aceitunitas, todas estas cousas, e empezaron a interactuar con el, pero dentro dun ambiente totalmente distendido. Esta foto é de Candela, é unha alumna que agora está en segundo de bacharelato e que sigue lembrándose dese día donde tivo o prazer de compartir e ler un poema a medias con Fran Alonso. Para ela... É que eu creo que realmente non é que só aos adolescentes lle guste a poesía infantil juvenil, que igual eu, por exemplo, empecé a escribir porque descubrín a Pilar Pallarés e me encantou Pilar Pallarés, o libro Sétima Soidade, que é o menos infantil juvenil que podes atopar, non? Pero conectou comigo nun momento vital concreto e encantoume. Entón, creo que hai que darlles esa opción de decir, pois tes, por exemplo, mira, traemos ao lado o instituto, vas de botar unhas risas, vas disfrutar, vas ver que é poesía adulta pero comprensible, vamos traer a Carlos Negro para a aplicación instantánea, vamos a ler tamén outros poemarios de público adulto que eles son perfectamente inteligentes para ler eso, non? Tampouco hai que antoloxías, por exemplo, sí. está moi ben esta antoloxía no seu despregar de Apiario, que aparte ten unha edición super delicada e preciosa. É un gustazo tamén. E sobre todo porque traballar nesta con Apiario, eles. por exemplo, a xente que bueno, xa ten bastantes anos, pero que é ideal para traballar toda a cuestión musical e para conquistar a profes de música que te axuden, que ás veces tamén é interesante, non? Esa combinación interdisciplinar entre literatura e outras materias, non? De Rosalía Fernández Rial, en Clave de Sol, que agora acaban de reeditala porque estaba esgotada, sacou unha antoloxía de Sacar a Bailar, esta aparece aí. Entón, o ideal para traballar en música. E un roteiro poético tampouco estaría nada mal. En concreto, este poemario de Marga Doval para percorrer a cidade de Tui é un gustazo. Se por encima tes un compañeiro que leva a biblioteca do IES de Tui que sabe un montón de historia e ven con vos e vos vai contando cousas, pois os roteiros, por exemplo, eles encantanlles. Sair da aula, son dinámicos, exixen que vayas cambiando de poema, pero tamén cambias de lugar. Este poemario, por exemplo, me parece ideal. E outro día tivemos a sorte nas xornadas de bibliotecas escolares de presenciar a performance que facían Fran Alonso con Nana, con unha grafiteira, sobre esta nova oferta de Fran Alonso, sobre que poesía a partir de grafites, os street poems, que está tamén, o sea, son novos camiños que se van abrindo e que se van abrindo a nova mirada que teñen os nosos rapaces, non? E que eu creo que hai que estar e hai que poñerlle nas mans e que eles coñezan, non? Bueno, non sei se alguén máis quere facer algunha preguntiña. Temos tempo aínda, así que... Fallarnos. Non? Non. Bueno, pois eu, nada, darvos as gracias a Anxos e a Celia, porque a verdade é que me gustou moitísimo escoitarvos, tomei moitas notas, a verdade. Así que, bueno, pois nun ratiño, non? Empezamos xa en 10 minutiños que estamos para poñer as cousas Vale. no seu sitio.
Vale, pois non marchedes porque en 10 minutos temos a actuación de cinta adhesiva, así que se non tivechedes a sorte de velos antes, eu recomendo vos que quededes porque... Vale. Marcos. Pobriño. Bueno, pois nada, moitas grazas ás dúas, de verdade que gustoume moito. Chámase Por correo. Filmora Go. Filmora Go, separado de Go. Esa é a versión de móvil. Logo tamén ten versión ordenador, que se chama solo Filmora. Vale. Está, me parece que todo en inglés, pero que é super fácil. Seguro que é super intuitiva, non? Sí, o sea, é que a interface, tes aquí un vídeo, linkéache coa tua carpeta de